Sábados de piñata en Celanova e Ribadavia e queima do Meco en Maceda. Aínda quedan forzas, Alberto, para celebrar esta festa sen fin. Lle que o Entroido na provincia de Ourense non para, non se frea, non adormece e a pesar das vaguas do enterro da sardiña o pasado mércores continúa esta fin de semana cunha morea de actividades. Hoxe en Celanova, sábado de piñata, máis de 40 comparsas. En Maceda haberá enterro do Meco contra a noitiña e despois unha touciñada polos bares da vila. En Amoeiro pasarrúas e desfile, o mesmo en Ribadavia, que será a partir das 5 da tarde, con charangas e premios para as mellores comparsas. Para mañá quedará o domingo de piñata en Xinzo, que pechará o entroido máis longo do mundo, e tamén a festa da cachucha no concello do Carballiño. E se aínda quedan forzas para os máis preguiceiros, farán o sábado de piñata en Cortegada o 28 de febreiro, coa participación dos zamarucos. Rematará o entroido e estaremos xa na provincia de Ourense moi preto da Semana Santa.